Agora sí, moi bons días a todos. Carmen Martínez Insua, por favor, achéguese ao trello. A todos, benvidos, conselleiro, secretarios xerais, obispos, virtual, comprenden e engloban valor da Fundación Catedral, resto de monumentos vivos que precisan conservación, restauración, rehabilitación, monumentos complexos, resultado de un esforzo todo su ámbito, toda su influencia. Hoxe, 5 que comprenden as nosas catedrais, hoxe en día teñen o plan englobará tamén intervencións nas dúas un motor imprescindible non só no que é o aspecto cultural. A cal consideramos o edificio catedralicio posiblemente O plan de catedrais queremos de España, a que fora a Catedral de San Martiño de Mondoñedo. Froito deste compromiso, nace o Plan Catedrais, unha estrategia de actuacións para garantir a conservación e a protección dos grandes templos galegos. Estes son, tamén sen dúbida, un dos máis potentes recursos culturais cos que conta a nosa comunidade autónoma. Como tal, deben ser impulsados non só para asegurar a súa salvagarda, senón tamén para fomentar o seu recoñecemento como un recurso activo para o desenvolvemento e para a mellora da calidade de vida dos cidadáns. A cooperación entre a Xunta, as dióceses e os cabildos catedradicios na posta en marcha destes monumentos ven sendo xa dende tempo moi fructífera. Con este plan queremos que a colaboración acade uns cumios máis ambiciosos, partindo do coñecemento que xa temos dos conxuntos catedradicios. Esta estrategia constitúe a culminación dun esforzo decidido para reforzar o valor emblemático que exhibe o noso circuito de catedrais, un esforzo que comezou coas obras emprendidas na última década na Catedral de Santiago, na Catedral dos Camiños, xunto tamén con outras intervencións que se foron desempeñando e levando a cabo no conxunto e no resto das catedrales do país. Este proxecto adicaremos a él en torno a 38 millóns de euros. Repartiránse, como xa dixemos, entre as 5 grandes catedrais galegas, pero tamén entre as dúas concatedrais e a Catedral Antigua de San Martiño de Mondoñedo, ubicada no concello de Foz. É unha cantidade realista. Estamos a falar de fondos propios, estamos a falar tamén de proxectos que, conxuntamente cos propietarios dos templos, presentaremos as diferentes convocatorias que se impulsen a través do 1,5%, participando, neste caso, a Xunta na cofinanciación da parte correspondiente que lle toca a cada un dos peticionarios. É un reparto tamén proporcionado. Un reparto proporcionado que se corresponde coas necesidades exixidas por cada un dos templos. Dende Ferrol, a Mondoñedo, a Vigo, a Tui, a Santiago, a Lugo. En definitiva, imos ter unha folla de ruta singularizada, planificada e ordenada para cada cidade. Con este plan sabemos o que queremos facer ata o ano 27. Sabemos as necesidades principais de rehabilitación que teñen os templos catedradicios. O fixemos consensuadamente, con consenso entre os cabildos, os obispados e, por suposto, neste caso, a Xunta de Galicia. Co Plan Catedrais queremos recuperar o adxetivo de histórico para un patrimonio fundamental para Galicia. E así desenvolveremos 60 proxectos de execución, 60 proxectos que acometeremos tanto con fondos propios como con fondos vencellados a 1,5% cultural, porque estamos convencidos,
absolutamente convencidos que a rehabilitación do patrimonio é rehabilitar a nosa historia, é rehabilitar o que somos, é poñer en valor a nosa historia, é poñer en valor o que somos. A cultura e a rehabilitación da cultura, sin dúbida, é riqueza. Xenera riqueza económica, directa. Pensemos na capacidade tractora que ten a cultura en xeral, pois en actividades económicas, como pode ser o turismo ou outras moitas, é rehabilitación, en definitiva, económica, riqueza económica, pero é tamén riqueza emocional. Non podemos entender o que somos, nin tampouco poderemos saber nin entender o que seremos se non temos asentada na nosa emoción e na nosa percepción pois a importancia que ten a nosa historia, a nosa cultura e dentro deste panorama as catedrais teñen un papel tremendamente relevante e son fundamentais para entender o que fomos, o que somos e o que seremos.